Como pode decir que non nos interesa reducir unha débeda de 14.297 millóns de euros que, por certo, vostedes triplicaron? Sabe perfectamente, señor Rueda, que gasta máis en pagar a débeda que en dependencia, en vivenda, en investigación ou en loitar contra a violencia de xénero. O certo é, señor Rueda, que non xa sabíamos da súa incapacidade para defender este país, porque que como presidente non conseguiu absolutamente nada. Pero o pasado venres superou todos os límites cando foi a reunirse con Sánchez para ir en contra dos intereses deste país. Porque vostede, cando cruzou a porta da Moncloa, non levaba o traxe de presidente da Xunta, levaba o uniforme de obediente militante do Partido Popular madrileño. O que debería de preguntarse é por que o venres o lendacari sae con unha senda de autogoberno con datas concretas e vostede sae coas mans baleiras. Que conseguiu, señor Rueda, vostede para este país? Cero, absolutamente nada.